E unha semana máis falamos de saúde aquí en Radio Culleredo, na nosa terraza. Saúde, por suposto, con ciencia, con Glenda Rodríguez, con Martín Iglesias e con Tino Pérez, e sempre con profesionais e persoas que destacan no mundo do eido sanitario. Que tal? Moi bons días. Bo día, Moi Fran, buenos que días, tal? Fran, que tal? Bueno, hoxe de que imos falar? Pois hoxe imos falar dun tema moi actual, moi comentado en redes, como son as vacinas. As vacinas son, sen dúbida, un dos maiores logros da medicina. Gracias a ela conseguimos erradicar enfermidades que durante moitos séculos causaron milloiros de mortes. E hoxe seguen a ser unha das ferramentas máis eficaces para protexer a nosa saúde e a da comunidade, como se demostrou na pandemia da COVID. Para falar de vacinas e responder ás nosas dúbidas, temos hoxe connosco un referente internacional como o Dr. Federico Martinón Torres. Bo día, doutor, que tal? Hola, moi bons días, que tal? Primeiro, gracias por aceptar a nosa invitación, que para nós é todo un honor. Nada, encantado de poder estar con vos cun rato. Se me permites facer un breve resumen do teu currículum, porque é tan extenso que poderíamos estar todo o programa. O doutor Martinón é o xefe de servicio do Servicio de Pediatría do Hospital Clínico Universitario de Santiago de Compostela, coordinador do Grupo de Investigación en Vacinas GENVIP do Instituto de Investigación Sanitario de Santiago e membro do Comité Asesor Mundial de Vacinas da Organización Mundial da Saúde. Participou en máis de 200 ensaios clínicos internacionais, moitos deles decisivos para o desenvolvemento das vacinas que hoxe forman parte dos calendarios de vacinación de todo o mundo. O seu traballo foi recoñecido con numerosos premios e distincións e é unha das voces máis recoñecidas a nivel internacional. Primeiro de todo, doutor, por que son tan importantes as vacinas para a saúde individual e colectiva? Bueno, porque ningunha das medidas que podemos tomar como profesionais é máis potente en termos de garantir saúde, de xerar saúde que as vacinas, non? De feito, sempre se fala, ainda que está moi repetido, non? Que despois da potabilización da auga, ningunha outra medida salva tantas vidas como as vacinas. Por lo tanto, é unha ferramenta moi potente de saúde global, pero tamén é unha ferramenta moi potente de saúde individual, é dicir, ao final, todos queremos vivir máis e millor, e tratamos de facer cousas nese eido, non? Pois ter un estilo de vida saudable, pois facer exercicio, ter cuidado coa dieta e como parte dese estilo de vida saudable ten que formar parte tamén as vacinas, non? Por lo tanto, é unha ferramenta moi potente de saúde, tanto a nivel global, da saúde, da planificación global, como no eido individual, non? Para estar máis tempo en millores condicións, que é o que todos queremos. Como funcionan as vacinas dentro do noso corpo? Bueno, as vacinas poden ser diferentes segundo o tipo de vacina, non? Pero unha forma moi simple o que fan é ensinar o noso corpo a defenderse dunha enfermedade antes de entrar en contacto con ela. Entón, de algún modo, o que facemos é ou ben expoñer o noso sistema inmune a unha parte dese virus ou desa bacteria ou a esa bacteria morta ou debilitada, de xeito que o noso sistema inmune pon en marcha unhas estrategias defensivas que despois xa quedan ali preparadas e se algún día entramos en contacto con ese patóxeno, pois xa sabemos o que temos que facer e evitamos que o patóxeno ou ben nos infecte ou en caso de infectarnos que teña formas graves de enfermidade, é dicir, que nos protexa das formas máis severas que esa infección pode causar. Vale, dicías que expoñémonos a unha sustancia morta, non? Ou atenuada. Isto pareceme interesante e quería incidir nesto porque, bueno, como dixo Martín ao principio, isto das vacunas está moi de actualidade, hai moito bulo, non? E un das cousas que máis escoitamos na consulta, que a xente pregunta, non? Tamén queren saber, é o feito de que a vacina non pode causar a enfermidade. Efectivamente, a meirande parte das vacinas que utilizamos non teñen ningún organismo vivo, é dicir, é imposible que a vacina poida causar a enfermidade. Hai algunha excepción que son as vacinas que chamamos atenuadas, que sí poden conter o microorganismo, pero dun xeito que está debilitado, non? E que nas persoas normales, sanas, non teñen que producir ningún tipo de enfermidade, en ningún caso, pero ás veces, pois, nas persoas que están inmunodeprimidas ou que teñen algunhas medicacións moi potentes, pois pode ser un risco moi pequeno, pero un risco potencial. Pero a realidade é que, cando se dan esas que chamamos contraindicacións, que son moi excepcionais,
pois xa o profesional sabe que esa vacina en particular ten que utilizarse ou non. Pero temos que ter en conta que de todas as cousas que facemos ao longo do día, xa non falo de medicación, sino de calquera cousa que podamos administrar, utilizar, comer, beber, poñer na nosa pel, non hai ningún produto que estea sometido a máis controis antes, durante e despois da súa comercialización que as vacinas. E, de feito, faise de un xeito transparente, non? É unha información que é pública, que as agencias reguladoras controlan, e, polo tanto, cando unha vacina é comercializada, está disponible, o noso médico, o noso enfermeiro recoméndanos poñela, pois podemos facer con toda a tranquilidade, porque ningún produto, xa digo, farmacéutico nin non farmacéutico, é sometido a tantos requisitos de control, tanto da súa seguridade como do seu funcionamento. Que lle dirías entón a iso moi recurrente, que eu non poño a vacina da gripe porque o ano pasado, según a puxen, Típico, sí. tiven a peor gripe da miña vida. Bueno, eso xa o vin tantas veces. O que teñen que falar é cos que de verdad acaban no hospital ou que morren por culpa do gripe. Eso sí que son as formas graves de gripe, non? Eso é unha percepción popular que non ten ningunha base. Primeiro, porque as vacinas de gripe que utilizamos son vacinas inactivas, é dicir, non teñen capacidade de producir enfermidade. Segundo, porque a xente chama gripe a calquera catarro que podes ter, e non olvidemos que no tempo do inverno non é só o virus do gripe o que está a circular, hai outras moitas infeccións virais que están a circular na comunidade, canto temos o primeiro catarro, pois estamos, isto é o gripe, ás veces nin siquiera está a circular todavía o virus da gripe, non? Entón, moitas veces o que facemos é asociar o feito de que vacinámonos da gripe con calquera catarro que poidemos ter en algún momento ao longo do inverno, non? Eso é a primeira fonte de confusión. Pero a segunda é que a vacina da gripe non evita a infección do gripe. O que evita é as formas graves desa infección. Por lo tanto, moitas veces temos que pensar, bueno, pois se tiven o gripe de verdade documentado a pesares de ter a vacina, como podería ser se non houvese posto a vacina, non? É dicir, o que está fora de discusión é que a vacina da gripe funciona, e que o que fai é evitar as formas máis graves desa enfermidade. Non só as obvias, as que a xente ten na mente de que un pode ter pois unha infección respiratoria, ou que pode ter pois unha neumonía e acabar no hospital, ou incluso morrer, porque esa é unha realidade, senón que tamén hai outras complicacións que a gripe produce, como son as manifestacións cardiovascular, infartos, insuficiencia cardíaca, que a vacina da gripe é capaz de prevenir nun porcentaxe moi alto dos casos, non? Entón, deixémonos de bulos e fagan caso aos que están a estudiar todos os días co que fan as vacinas de gripe, como funcionan e os seus resultados, e a mellor forma de afrontar o inverno é vacinarse da gripe, de todas as vacinas que correspondan, pero digo da gripe porque é a que me estás a preguntar. Pero xa digo que eso é unha percepción popular que non ten ningunha base. E, ademais, temos que ter en conta que cada inverno o virus da gripe que circula son diferentes, non? Que podes ter un inverno no que o virus da gripe sea máis leve, podemos dicir, ou máis forte, e que, polo tanto, pois a nosa percepción, incluso no caso de ter o gripe, pode ser diferente porque o virus é máis ou menos virulento. Pero, vamos, o que sí é seguro é que a vacina non produce gripe. Isto que dicías agora de que hai un inverno que pode ser a gripe máis forte, etc., para que a xente que nos escoita entenda, é tamén unha das razones polas que nos vacinamos cada ano, non? A gripe vai cambiando dun ano a outro. Sí, efectivamente, esa é a razón, non? Depende da enfermidade, hai patóxenos que son máis estables, que non cambian, non mutan, pero no caso da gripe é unha enfermedade que chamamos zoonótica, é dicir, que non afecta só a especie humana, senón que tamén afecta a outras especies, e nesas outras especies nas que o virus está, digamos, a mutar, a transportarse, fundamentalmente, pois, especies de aves, non? Pois o virus cambia cada ano antes de volver, digamos, a infectar as persoas, non? E por iso temos que cada ano adaptar a composición da vacina da gripe aos novos virus que en cada estación pois circulan dun xeito predominante, non? Eso tamén fai que ás veces a vacina da gripe non sexa tan eficaz ou tan perfecta como outras vacinas, non? Porque ao final non deixa de ser un xogo de intentar acertar cales son as que máis van a ser importantes no
na nosa zona, non? Basámonos no que pasa no outro hemisferio en función das variantes da gripe que predominan no outro hemisferio e como decidimos a composición das vacinas no noso hemisferio, non? Eso, pois, é o que fai que cada ano teñamos que usar unha vacina distinta, pois porque o virus cambia e a vacina do ano anterior xa non serve para as variantes que están a circular no seguinte ano. Agora que falamos da campaña vacinal, estes anos houve unha novidade que era a vacina do VRS, do virus respiratorio sincitial, que tivo Sí. resultado espectacular na disminución do ingreso nos nenos, non? Non é así? Sí, a verdade é que foi unha das cousas máis fáciles de ver e un dos éxitos máis importantes recentes da vacinoloxía, non? O virus respiratorio sincitial, que é o virus máis importante que máis grave que pode ter respiratorio un rapaz pequeno, un lactante, e que estaba a causar pois centos de hospitalización só en Galicia cada ano, pois agora temos unha forma de inmunización, un anticorpo monoclonal que se administra aos recén nados e que ademais Galicia empezou a adoptar de xeito pioneiro, xa fai agora 3 temporadas, estamos na súa terceira temporada, non? A medida funcionou tan ben que a reducción das hospitalizacións por mor deste virus é maior do 90%. Estamos a evitar cada ano entre 500 e 600 hospitalizacións de lactantes, que son moitísimas, se temos en conta o número de rapaces que hai en Galicia, non? É unha moi boa noticia e que é un éxito, por un lado, da ciencia, non? De ser capaces de desenrolar pois unha medida eficaz neste caso frente ao virus respiratorio sincitial, pero tamén de todo o mundo, é dicir, ao final as vacinas só sirven se utilizan e os pais e nais adoitaron esta inmunización de xeito mayoritario, pois prácticamente o 100% dos rapaces galegos están a recibir a vacina e, por tanto, o virus respiratorio sincitial empeza a ser unha cousa excepcional ou do pasado no que a infancia se refire, non? Pero non temos que olvidar que o virus respiratorio sincitial tamén é importante nos adultos e, polo tanto, todavía nos queda traballo por facer. Bueno, estamos agora no futuro. Eu quería ir un pouquiño máis ao pasado, a pandemia do COVID-19 na que estiveches moi activo. Víamos en televisión, escutábamos na radio, líamos nos periódicos. Desde a túa perspectiva, a percepción pública das vacinas, como cambiou desde antes a despois da pandemia do COVID-19? Bueno, é unha boa pregunta, de difícil resposta, non? Pero, bueno, é certo que durante a pandemia, pois pola miña vinculación con todo o que ten que ver coas vacinas, pois estuve moi presente nos medios, porque penso que tamén unha parte da nosa responsabilidade como profesionais, non? Tratar de transmitir e informar a poboación particularmente en momentos tan difíciles e con tantas incertidumbres, pois tratar de adoitar pois unha postura digamos aberta e transparente en base ao coñecemento existente para que a xente tome a decisión máis correcta, non? Porque ao final a xente ou hai xente que di que, bueno, vacinarse todo ou nada, non é así. O normal cando nos vacinamos, como cando recibimos calquera tratamento, pois é normal ter dúbidas. O problema non é ter dúbidas, senón facer o correcto a pesares das dúbidas, non? Entón, moitas veces eso pode resolverse con a información e con os datos adecuados, non? Eso que tentamos na pandemia sempre que estamos a falar das vacinas. Non é unha cuestión de obligar ou de dicir que malo eres porque non o faz e que bo eres porque o faz, sino que teñas a información aceitada para tomar a decisión correcta. Ao final, se ti vas a operarte, ninguén vai operarse porque lle apetece, non? Ao final, opérase porque sabe que os beneficios de operarse pois son moito maiores que o feito de non operarse nun momento determinado. A decisión vai estar moi determinada tamén por como recibas a información e como che presenten os pros e os contras de recibir unha cirurxía, non? Isto é exactamente o mesmo coas vacinas. En o caso da COVID, pois, produciuse unha situación tamén novedosa no mundo que a propia Organización
Mundial da Saúde acuñou como infoxicación. Pasamos ao efecto, o extremo contrario, un exceso de información. Todo o mundo sabía de todo se falaba e se analizaba, non sempre dun xeito científico, nun momento en que todos estábamos moi sensibles, nun momento en que estábamos encerrados nas nosas casas, e que, bueno, eso tivo efectos positivos, pero tamén moi negativos na percepción das vacinas. Pero para min o que queda claro do COVID é algo que xa está descrito nas vacinas por sempre, que as vacinas son o éxito das vacinas é o principal enemigo das vacinas, non? Porque no momento que estás a ver o peligro diante de ti, pois non dubidas das vacinas, pero en canto o problema se resolve, pois xa non tes a presión, no, a sensación de medo de poder falecer ou de ter algunha complicación desa enfermidade, pois reláxaste e empezas a olvidarte de que estás así de ben, pois por mor de haber utilizado as vacinas, non? E o que pasou na COVID non foi diferente. Ao principio, pois, todo o mundo confiou cegamente, non, ante esa situación no que nas autoridades, que eu penso que no caso de Galicia pois fíxose ben, transmitiuse información e pusose a dispor da poboación as millores opcións que naquel momento había, as millores vacinas disponibles, e eso redundou en que o impacto da COVID en Galicia, sendo terrible como foi en calquera parte, foi menor que noutras, xa non que noutros países, sino menor que noutras comunidades comparativamente no noso país, porque tivemos as coberturas vacinais máis altas de España e quizás das máis altas e non as máis altas do mundo. Por lo tanto, é unha relación causa-efecto, non? Tivemos unha demostración do ben que funcionaron as vacinas e dos beneficios que tivo directamente para nós, xa non para outros ou no tempo ou dentro duns anos, sino en tempo real. Que pasa? Pois unha vez que a presión cede, primeiro porque xa estamos todos vacinados de xeito repetido, segundo porque o propio virus disminuiu a súa patoxenicidade, despois porque xa non somos todos virxes ao virus, sino que xa temos, como digo, exposición ás vacinas e tamén a exposición ao virus natural, que tamén fai reforzos na nosa inmunidade. E, polo tanto, a COVID xa non é o que era cando empezamos, e, polo tanto, pois xa nos olvidamos do papel que as vacinas tiveron, e, bueno, moita xente que é crítica sen ninguna razón coas vacinas, pero sin ningún tipo de razoamento, pois digamos que en vez de valorar o que as vacinas fixeron durante a COVID, pois utilizan eso para dicir non que realmente pois a COVID non tiña importancia as vacinas cando, bueno, está perfectamente constatado non en calquera parte do mundo, senón aquí en Galicia, como as vacinas tiveron un impacto moi beneficioso na nosa saúde. Isto pasa tamén un pouco nos movimentos antivacunas, non? Igual a nivel pediátrico, por exemplo, quer decir, a propia inmunización do grupo favorece tamén, de alguna forma, por así decirlo, estos movimentos porque hai menos contagios, entonces pois crea esa falsa sensación de seguridade, non? Efectivamente, é unha parte moi importante o que acabas de mencionar. As vacinas non só protexen individualmente aqueles que as reciben, que é o principal, é o motivo principal de vacinarnos, senón que, dependendo da vacina e da enfermidade, podemos protexer se temos unha cobertura suficientemente alta, é dicir, se hai un número de persoas suficientemente elevado que está vacinado, podemos cortar a transmisión dese virus ou desa bacteria e, por lo tanto, protexer incluso a aqueles que non están inmunizados ou, chegado o caso, incluso eliminar esa enfermidade, como se pasou no seu día coa viruela, non? Entón, ese é un dos beneficios máis grandes das vacinas, que ten esa dimensión social, non? Que o que faz ti non só te beneficia a ti mesmo, sino que beneficia as persoas do teu entorno, aqueles que non se poden vacinar, porque teñen unha enfermidade ou porque non ten a idade correcta para vacinarse ou porque por calquera contraindicación ou porque teñen algunha medicación que lles impide recibir as vacinas, non poden protexerse directamente. De todos os modos, eu penso que o que chamamos antivacinas, non? Unha persoa que proactivamente está en contra das vacinas é algo excepcional. Aínda que está, se queres, pois aumentando en moitos países, non tanto no noso medio, pero en xeral, eu penso que o peor non é estos antivacinas, que moitas veces son irracionais, non teñen ningún tipo de argumento, non é unha cousa que podas justificar ou razoar con eles, pois
porque do mesmo xeito que pensan que as vacinas son malas, pensan tamén que a Terra é plana e que non sei, outras teorías e conspiracións de todo tipo, non? A min o que me preocupa é o dano que eses movimentos ou esas noticias ailladas ou esas ideas repetidas poden facer na xente que é normal e que sí confía nas vacinas, pero que nun momento determinado recibe todos eses inputs, todas esas informacións que son contradictorias e que xenera dúbidas e ao millor non ten os medios para resolver esas dúbidas. En caso de ter esas dúbidas, pois adoita, en vez de a dirección correcta, a incorrecta, non? En vez de vacinarse, termina decidindo non vacinarse, non? Por iso é tan importante, eu penso que o máis importante neste senso é a información e a educación. Ademais, facelo dende idades tempranas, non? De que do mesmo xeito que pois aprendemos circulación vial ou aprendemos a sostenibilidade do planeta, e que despois ti como adulto podes facer o que queiras, pero ao menos sabes se o estás a facer mal, que o estás a facer mal. E se cruzas o paso de peatóns en vermello, pois pódelo facer, pero ti sabes que estás asumindo riscos e que non estás facendo correcto. Pois coas vacinas ten que ser algo así, non? É moi importante inculcar esas ideas dende que somos pequenos e cultivar pois o espírito positivo que temos hacia a vacinación. Galicia é un exemplo no mundo, é a verdade, pero non podemos caer na autocomplacencia porque non somos inmunes, valga a redundancia, pois o que pasa noutros países do noso entorno, non? E iso é preocupante, de feito, pois no que va deste ano xa morreron 2 rapaces en Estados Unidos por mor do sarampelo, que é unha enfermedade 100% evitable, non por Bueno, de vacinación. feito, aquí en España están aumentando o número de contaxios. Sí, efectivamente, aínda, pois, precisamente, hoxe ou ontonte na clase na universidade, non? Que dou clases de pediatría, non? Na Facultade de Medicina, pois contaba os meus alumnos que estábamos a falar precisamente do sarampelo, que a miña ilusión era non ter que volver a falar nunca do sarampelo porque poderíamos técnicamente erradicalo, pero co que está a pasar no mundo, posiblemente a nova xeración de médicos vai ter que tratar de novo pacientes con sarampelo, a pesar de que hai unha vacina que é casi un 100% eficaz para evitar esta infección, ¿no? Pero bueno, o problema é que como xa non vemos o sarampelo as súas consecuencias, pois a xente olvídase, baixa a guardia e a primeira enfermedade que volve cando deixamos de vacinar. E non é porque de repente todo o mundo deixe de vacinarse. O que pasa é que o sarampelo é a enfermedade máis infecciosa que coñecemos. En canto deixes de vacinar, a infección volve. Falaba outro día cunha compañera pediatra, non? Que me decía que agora prácticamente os residentes que recén salidos non coñecen prácticamente a varicela, non? Despois da vacinación, antes era moito máis común, eu mesmo tuve unha varicela de pequeno e agora é moito máis rara, Sí. precisamente gracias a eso. A mí unha cousa que me chama a atención, que non sei se fallamos nós como profesionais da sanidade ou tamén é un pouco a forma agora de manexar a información, non? Pero outro día nun simposio de vacunas dicían que as vacinas habían feito máis era o único que erradicaba as enfermidades e non os medicamentos, temos máis fe nos medicamentos que nas vacunas, non? E isto hilaba co outra cosa que lin onte preparando este programa, con todo isto dos bulos, das fake news, que decía que o problema agora mismo non eran as noticias falsas, senón que as verdadeiras as rechazábamos, non hai ese espírito crítico de ler, non sei se é problema noso, non sei que opinades, igual de non transmitir ben as cousas, non o sei, pero Bueno, que estemos rechazando algo que é científicamente tan probado, a mí pareceme, xa sei que non se rechaza no día a día, que isto é máis ruido do que logo é, pero pareceme curioso e preocupante. Bueno, a ver, puxeches agora o elefante na habitación, non? É dicir, é un problema moi complexo con moitas vertientes, non? Sen dúbida, as fake news, o comportamento da poboación, o xeito que temos de consumir información, pois cambiou, eses cambios tamén influen na nosa forma de adquirir o coñecemento, de tomar as nosas decisións, non? Vivimos no mundo instantáneo onde queremos xa
tomar a decisión máis fácil, de xeito inmediato e con unha recompensa inmediata, e moitas veces pois non é un mecanismo que poida favorecer a toma de decisións en cousas que poden ser a medio ou largo plazo, como pode ser a vacinación, non? Pero en calquera caso, o que sí teño claro é que é importante, o máis importante, a información e a educación. Eso é responsabilidade por parte das nosas autoridades. Penso que aínda se pode facer millor en todo o que ten que ver coa información e educación transparente, máis alo de poñer un póster ou de facer unha campaña de que hai que inmunizarse, sino de realmente transmitir toda esta información. Pero as persoas que teñen máis poder nese senso son os profesionais sanitarios, non? Eu penso que todos nós, cada un dende os nosos postos, podémoslo facer millor, pero xa sexamos estudiantes de enfermería, xa sexamos doutores, xa sexamos profesores, xa sexamos o que sexa, non? Ao final, os nosos doentes, é normal, confían en nós e van a seguir o noso consello. Temos que ser informativos, temos que ser tamén taxativos a hora de informar, educar e recomendar as vacinas como parte do estilo de vida saudable das persoas, non? Para eso falla un esforzo coral, pero estou de acordo que non é sempre sinxelo transmitir esas mensaxes, non? Ás veces hai que adoitar a mensaxe adecuada. Por exemplo, poñote un exemplo volvendo ao da gripe. Sabemos que se en vez de anunciar este ano a campaña de gripe, decir, bueno, vacínate porque hai que evitar o gripe pode matarte, tal, que a xente se está aburrido de ouvilo e xa non lle fai caso ou pensa, bueno, ben, se facemos unha campaña que di, este ano ponte a nova vacina frente ao infarto de miocardio. Pode reducir o infarto de miocardio nun 30 ou un 40% aproximadamente, que eso é un dos beneficios da vacinación da gripe. A xente toma yogures destes por se lleváis a un miligramo de cilitro colesterol ou fai cousas inverosímiles, non? Polo medo que lle ten o infarto. Bueno, pois con unha vacina que ademais protexelle do gripe, esa vacina pode disminuir o risco de un infarto de miocardio nun 30 ou un 40%. Pois se cadra ese a mensaxe que hai que transmitir. E o que non lle ten medo o gripe pola infección ou polo catarro, pois se cadra di, bueno, pois mira, ademais de tomarme o yogur ou de tomar, non sei, calquera outra cousa, pois mira, vou vacinarme porque estou a disminuir o risco de infarto un 30 ou un 40, que non un 100%, está claro, pero é un beneficio bastante importante adicional o feito de vacinarse contra a gripe e evitar o que a gripe fai, que lembro que é unha das principales causas de mortalidade no noso país, as infeccións respiratorias, entre elas o gripe. Mira, despois de todo isto que estamos falando, tiñamos unha visión da vacinación hai 25 anos que non temos agora. Cambiou o paradigma, porque cambiou o paradigma político tamén, as redes sociais, as fontes de información. Como pensas ti que pode ser o futuro das vacinas dentro de 25 anos? Quero decir, vendo como viñemos hai 25 anos que tiñamos claro que as vacinas podían erradicar moitas enfermedades, agora xa non temos tan claro, pero tamén hai unha evolución das vacinas, non? E dos anticorpos monoclonales e de outro tipo de ARN mensaxeiro. Que futuro lle ves ti as vacinas dentro de 25 anos? Bueno, o que teño claro é que, mentre estamos a falar, alguén no mundo está a traballar con algunha vacina frente a calquera infección. É dicir, non creo que haxa ninguna infección que coñezamos na que non este algunha persoa traballando no desenrolo dunha vacina. Por lo tanto, o futuro nese sentido para min é moi optimista. A nosa capacidade de desenrolar vacinas frente a calquera enfermidade cada vez é maior. Antes a xeración dunha nova vacina era máis lenta e ademais éramos capaces de ter éxito máis de vez en cando. Agora xa é unha curva exponencial. Por lo tanto, eu en 25 anos penso que teremos vacinas para todas ou a meirande parte das infeccións que causan mortalidade ou que teñen impacto de saúde na poboación, sexas nenos, sexas adultos, sexas persoa maior, é dicir, esa vai ser para min unha realidade. O reto que vamos ter é como poder utilizar todas esas vacinas, introducilas nos calendarios de inmunización e que non sexa só unha cousa de ricos ou de listos, porque ao final se chegue a crecer o movimento antivacinas
pois só os listos seguirán a vacinarse, haberá outras persoas que adoiten non vacinarse se non se fan cosas diferentes no eido da información, da sensibilización e da culturalización en relación ás vacinas, non? Por lo tanto, eu que quero ser optimista porque penso que tamén no mundo se viven ciclos, e agora estamos a vivir un ciclo peculiar, por así chamalo, pero as vacinas falan por sin mesmas, non? Por desgracia, que non teña dúbida ningún dos oyentes que imos ter máis pandemias e que vai haber outras crisis e epidemias nas que vamos a necesitar das vacinas e, como sempre, pois, cando acordámonos de Santa Bárbara, non? Cando Troa, pois, cando teñamos problemas, volveremos a recordar o importantes e necesarias que son as vacinas, non? Pero, mentres tanto, pois, temos que facer un esforzo para non dificultar a chegada e o uso das vacinas que xa temos, non? Eu penso que de aquí a 25 anos o que hai que invertir é en convertir as vacinas nalgo normal no noso estilo de vida, non? Do mesmo xeito que fagas ou non o fagas, todos sabemos que é importante coidar a dieta, evitar un estrés máximo, tratar de facer un exercicio regular, pois ter o calendario vacinal o día, como parte de esa aspiración que todos temos a vivir moitos anos e con moita calidade, non? A verdade é que sempre bromeamos con que podíamos terminar todos os programas con alimentación saludable, actividade física, e agora temos que añadir, isto non habíamos pensado, manter o calendario vacinal ao día. Si, non temos tempo para máis, non, Fran? Quédanos moi pouquiño. Federico, sempre lle facemos unha pregunta un pouco máis persoal a cada un dos nosos invitados, e gustaríamos facer a ti tamén, que é que momento para ti é saúde? Pode ser tomar un café despois do traballo, cando chegas a casa, non sei. Que momento para ti é saúde? Bueno, para mí estar cos meus fillos, a miña muller ou coa familia en xeral é o momento en que mellor me sinto, o que busco, o meu oasis, non teño ninguna dúbida neso. Temos respostas variadas, por ahora todas me gustaron, Sí. Pois non temos tempo para máis. Moitas gracias, doutor, por atendernos e nada máis. Nada, gracias a vos por dedicarme este tempo e, bueno, se entre todos podemos axudar a que unha persoa máis se vacine ou que unha persoa máis que tiña dúbidas deixe de telas, pois xa mereceu a pena todo o esforzo que fixemos. Pois moitísimas gracias, é un placer falar contigo, de verdad que sí. Bueno, eu teño personal admiración porque cando pasamos a COVID, eu penso que foches ti un dos para min, un dos protagonistas aquí en Galicia para manter esta tasa de vacunación tan alta. Bueno, pois moitas gracias por lo que dis, pero eu penso que foi o esforzo de todos e nada, gracias a vos porque a verdade é que, como digo, isto é unha ferramenta moi potente, pero que está nas mans de todos nós, e, bueno, exercicios de divulgación e de difusión como o que estades a facer en prol da saúde, pois son moi importantes e incluir nelas as vacinas pois é esencial, así que de verdade moitas gracias a vos. Moitas gracias.